Coincidindo coa celebración do Día Galego sen Tabaco, o Centro de Saúde da Ponte instalou hoxe unha mesa informativa dirixida a pacientes e profesionais co obxectivo de concienciar sobre os riscos do consumo de tabaco e de novos dispositivos de vapeo, así como para promover hábitos de vida saudables. Tamén lembraban a importancia de deixar o tabaco e os beneficios que se poden notar desde o primeiro momento. Xa nos primeiros 20 minutos poderíamos notar unha baixada de tensión e da frecuencia cardíaca, ou que en 2 días, en 48 horas nada máis, a comida xa nos vai saber un pouquiño máis. Por exemplo, se unha persona deixa de fumar e leva 1 ano sen volver a tocar o tabaco, xa o risco de ter un infarto diminúe ata a metade. E en 10 anos que a persona xa non fume, o risco de ter un cáncer de pulmón diminúe ata a metade como se nunca houbera fumado. Durante a mañá, profesionais sanitarios do centro ofreceron información sobre os recursos dispoñibles para deixar de fumar e repartir material divulgativo do Plan Inspira Saúde da Xunta de Galicia, que promove accións de prevención e sensibilización fronte ás conductas adictivas. As persoas que se achegaron á mesa poideron recibir consellos persoalizados e coñecer os servizos de apoio do Programa Galego de Deshabituación Tabáquica. Se ten problemas para deixalo porque non é capaz ou ten varios intentos e volve a recaer, non é un fracaso, vale? Nós estamos aquí para axudalo, entonces pode pedir cita con enfermería ou con medicina e podemos dar unha serie de recomendacións, podemos intentar dar algún fármaco que tamén lle pode axudar e funcionan moi ben, aparte están tamén financiados. Segundo datos da Xunta de Galicia, máis do 40% dos menores de 14 anos probaron algunha vez un vapeador, uso que supera xa o consumo de tabaco convencional nese grupo de idade. Vale, non podemos esquecer que, aparte do tabaco, existen outros métodos como son os vapers, que son moi utilizados na xente xove, na población adolescente, nos nenos, son con moitos colores, teñen sabores, e dicen que non fan o mismo co tabaco, que non son dañinos, pero non é verdad, vale, son perxudiciais. Entonces, igual que di este lema deste ano, novos consumos, mesma elección, temos que tamén influir nestes nenos, nestes adolescentes, explicarlles os riscos que contén fumar os vapers ou tamén o tabaco.